Sí, podemos. Bueno, pois, como sempre, moi bo día e tamén gracias por acudir a esta rolda de prensa que ademais creo que é motivo de alegría. Creo que se compre felicitarse de que podamos manter esta xuntanza logo de que se cumpra un ano, exactamente un ano, dende que España enteira se fundira a negro, non? Unha das 12 primeiras economías do mundo, pois retrocedeu en cuestión de minutos a idade media. Pero debemos estar satisfeitos porque nos dicen dende o Goberno Central que un ano despois isto non se repetiu, aínda que tamén é certo que pasados os 365 días absolutamente ninguén asumiu todavía algunha responsabilidade política por ter levado a España enteira ao medievo. Pero unha vez felicitados todos por este tema, pois creo que podemos abordar o relativo ao pleno no que, como creo que xa saben, se produce unha variación con respecto ao momento en que se sustanciarán as preguntas ao presidente. Igual que aconteceu na pasada sesión, volverán a ser o martes debido, pois neste caso, á súa asistencia ao Comité Europeo das Rexións, que terá lugar os vindeiros 6 e 7 de maio, e dos que o presidente Rueda é vicepresidente. Esta é unha mostra máis, a nos entender, da normalidade política da que xa é exemplo Galicia e do que entendemos como respeto institucional ao que tantas veces facemos alusión, sobre todo se contrapoñemos esta maneira de actuar co que acontece no Goberno Central. Aquí hai un presidente que non vai a eludir as súas responsabilidades e que, polo tanto, posibilita, pleno tras pleno, que os grupos da oposición pois podan exercer con normalidade o seu labor, algo certamente infrecuente cando se trasladan estas circunstancias ao Goberno de Estado. As iniciativas do Grupo Popular afondan en temas que consideramos prioritarios para as galegas e os galegos, como son a vivenda, a sanidade ou a educación. Comezo, pois, respecto ás proposicións non de lei, a primeira delas vai dirixida ao Goberno Central para que dea conta do número de vivendas que leva construídas en Galicia nos últimos 5 anos. Nunha recente entrevista, a ministra de Vivenda e Axenda Urbana aseguraba que xa se entregaran pois aproximadamente unhas 100.000 das máis de 180.000 vivendas prometidas por Pedro Sánchez durante a campaña electoral. E esta afirmación contrasta coa realidade que perciben os cidadáns e por iso queremos saber, no caso concreto de Galicia, onde están esas vivendas e cando se fixo a entrega de chaves aos seus propietarios ou adxudicatarios. Nos moito nos tememos, non? Que unha vez máis o executivo do señor Sánchez, ante a falta de feitos, volva a tirar de propaganda, pero estaría ben que se informase aos galegos de si existen realmente esas prometidísimas e reiteradísimas vivendas, non? Defenderemos tamén unha proposición non de lei relativa ao Estatuto Marco da Sanidade, en a que reclamamos diálogo urxente entre o Goberno e os sindicatos. Non pode pasar un minuto máis sen que se adopten as medidas necesarias para acabar coas folgas que están a paralizar o Sistema Nacional de Saúde e que non pode aceptarse que se pretenda aprobar unha reforma da lei sobre a sanidade sen ter en conta ao persoal médico, do mesmo xeito que non se pode entender a sanidade sen os médicos. E as continuas movilizacións laborais están a afectar tanto a organización e planificación das axendas asistenciais como a atención que reciben os pacientes. Os datos están aí. Os paros, a día de hoxe, provocaron en Galicia a suspensión de case 200.000 actos médicos. E, polo tanto, parece que chegou o momento de sentarse, negociar e resolver algún problema en vez de contribuir a agravalo. Presentaremos, ademais, 3 preguntas orais. A primeira delas, con carácter de urxencia, será sobre o acordo acadado entre a Xunta de Galicia e os sindicatos do ensino, un acordo que ven a incluir medidas de mellora no conxunto do sistema educativo galego, principalmente na etapa de secundaria, con novas propostas relativas a ratios, relativas á atención á diversidade e relativas tamén ao horario docente. E coa previsión de comenzar a aplicación destas medidas o vindeiro curso xa a partir do mes de setembro. Preguntaremos tamén, ímonos interesar pola educación entre os 0 e os 3 anos, neste senso, e concretamente pola negativa do Goberno do señor Sánchez a financiar a gratuidade nesta franxa de idade.
é que do seu anuncio de poñer en marcha para o vindeiro curso un programa de gratuidade para garantir o acceso á educación infantil, ninguén sabe nada. Un programa que se avanzaba iba a estar aprobado e publicado en xaneiro deste mesmo ano, e nada de nada. E vemos coa vivenda e tamén coa educación, máis e máis promesas incumpridas, máis e máis retrasos e nin unha soa medida efectiva que os galegos poidan beneficiarse. E, por último, preguntaremos sobre a repercusión das melloras das relacións sociais e laborais tras a aprobación do novo decreto que institucionaliza o diálogo social en Galicia e unha norma que pretende potenciar a mesa do diálogo como unha ferramenta estratégica para abordar cuestións de calado como poden ser a prevención dos riscos laborais, o absentismo injustificado ou a igualdade e o benestar laboral. Estas son as cuestións que imos levar, ademais de aclarar que se vai ter lugar a comparecencia da Conselleira de Economía e Industria para avanzar sobre todas as situacións relacionadas coa súa consellería. E pola miña banda, máis nada, quedará a vosa disposición para calquera aclaración ou pregunta sobre este tema ou sobre calquera outro que consideredes do vosso interese. A comparecencia non ten entón ningún tema concreto, será sobre consellería? Sobre os avances na consellería, creo recordar, para informar sobre as liñas de actuación da política industrial e enerxética de Galicia. Ese é o enunciado da comparecencia. Algúnha cuestión? Non? Sí, os grupos da oposición acusan a Xunta de utilizar medios públicos para fomentar a moción de censura de Lugo. En ese sentido, para ver iniciativas parlamentarias, o presidente dos grupos acusando disso. ¿Cuál é a posición do goberno? Os grupos parlamentarios minten. Xa está, hai que decirlo así de sinxelo, é dicir, creo que, espallaron un bulo sobre unha suposta plaza que a propia implicada dixo que non ten interés nela, co cual non sei onde está a polémica, e o único que hai é, unha vontade explícita, clara e manifesta de intentar crispar a sociedade lucense aplicando criterios distintos aos que aplican esos mesmos grupos en outros lugares e poboacións. E isto é tan sinxelo. Eu xe falei escoitei aquí falar de cuestións escuras. Eu volvo a repetir, se queren acabar coa escuridade, se queren acabar coas mocións de censura, se queren acabar co transfugismo, está na súa man. Poden achegarse ao Concello de Noia, onde hai un tránsfuga nomeado tenente de alcalde, que exerce funcións de goberno, que está participando en órganos de goberno e que está cobrando por asistir a eses órganos de goberno. Non pode haber maior grado de incumplimento en materia legal relacionada co transfugismo que esa. E dalles igual. E eu creo que a clave apuntou na onte o alcalde de Vigo cando acudiu a unha visita a Lugo e ademais eu quero agradecerlle ao alcalde de Vigo a súa sinceridade e a claridade coa que expuxo os plantexamentos do Partido Socialista. Usar os votos do Partido Socialista contra un alcalde elexido nesta cidade é unha labor antidemocrática. E aclara, usar os votos do Partido Socialista. Os votos dos demais poden usalo para o que queiran os socialistas. Por suposto, poden usar para tumbar calquera alcaldía do Partido Popular en calquera sitio de Galicia, pero os dos socialistas non. Os dos socialistas non. E eu entendo que ese plantexamento do Partido Socialista, o que non entendo é que pretenda que os demais o compartamos. Porque iso non é ser un demócrata. Iso é ser un xogador de vantaxe. E creer que hai unhas normas aplicables a un e outras normas distintas para outros. E non estamos de acordo. E, polo tanto, se é lexítimo que o Partido Socialista recupera a alcaldía de Noia usando un tránsfuga, entendo que considerarán igualmente lexítimo que aconteza ao contrario noutra alcaldía. E deberían de asumilo con esa normalidade. E iso sí, eu espero que en Lugo non se produzan as ilegalidades flagrantes que sí se están producindo en Noia. É o único que lle podo dicir. Eu creo que estamos sendo moi prudentes. Estamos deixando que a xustiza faga o seu traballo e determine o que teña que determinar e, polo tanto, estamos sendo coherentes.
coas actuacións que mantivemos noutros momentos. Serán outros os que teñan que explicar como nun momento exixían a adopción de medidas inmediatas e agora parece ser que non teñen nada que decir porque non coñecen e non lle consta. Bueno, pois é curioso, non? En todo caso, nós vamos a respetar a acción da Xustiza e agardo que o Partido Socialista actúe de conformidade co que lle exixía a outras forzas. Por ahora non o está a facer e abunda nesa cuestión que ya apuntaba fai un momento. É que o Partido Socialista ten o convencemento de que hai unhas normas para o Partido Socialista e outras normas distintas para o resto de forzas. E iso é simplemente antidemocrático e inaceptable. Alguna outra cuestión? Nada máis? Pois moitas gracias. Vémonos en seguintes citas.